Estamos aquí para presentar a nova cooperativa en Redondela. Estes son os diferentes pasos que timos na empresa. Definimos que unha empresa e pusémolo en común. Decidimos que tipo de sociedade queríamos e por 27 votos a favor elixiuse a cooperativa. Eliximos e descartamos nomes e o resultado foi para Produtos Alexandre Bóveda. Propomos deseños de logotipos e, por último, eliximos a nosa imaxe representativa. Votamos os cargos directivos e estes foron os resultados. Presidencia, Miki Espieto. Vicepresidencia, Yaiza Álvarez. Vicesecretaría, Hugo González. Vicesecretaría, Lidia Bastos. E Tesourería, Marta Villarroel. Así quedou o organigrama da nosa cooperativa. E xa por último, elaboramos a documentación necesaria. E así formouse a nosa cooperativa. Grazas por escoitarnos.